Ola, no tutorial de hoxe toca conxugar o verbo traer. Este é bastante irregular, así que presta atención e comezamos. Hoxe imos conxugar o verbo irregular traer. Porén, antes recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila, e polo tanto baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular traer. Moi importante, sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu traio, ti traes, ela trae, nos traemos, vos traedes, eles, elas traen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu traía, ti traías, ela traía, nos traíamos, vos traíades, eles, elas traían. Pretérito perfecto de indicativo. Eu trouxen, ti trouxeches, ela trouxo, nos trouxemos, vos trouxestes, eles, elas trouxeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu trouxera, ti trouxeras, ela trouxera, nos trouxeramos, vos trouxerades, eles, elas trouxeran. Futuro de indicativo. Eu traerei, ti traerás, ela traerá, nos traeremos, vos traeredes, eles, elas traerán. Futuro condicional de indicativo. Eu traería, ti traerías, ela traería, nos traeríamos, vos traeríades, eles traerían. Imos con modo subxuntivo. Presente de subxuntivo.
eu traia, ti traias, el, ela traia, nos traíamos, vos traíades, eles, elas traian. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu trousese, ti trouseses, el, ela trousese, nos trousésemos, vos trousésedes, eles, elas trousesen. Futuro de subxuntivo. Eu trouser, ti trouseres, el, ela trouser, nos trousermos, vos trouserdes, eles, elas trouseren. Modo imperativo. Traeti, traedevos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu traer, ti traeres, el, ela traer, nos traermos, vos traerdes, eles, elas traeren. Formas nominais. Son tres as formas nominais. Infinitivo traer, serundio traendo, participio traído. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular traer. E agora tócache. En parella. Eu trousese, ti traes, el, ela traía, nos traíamos, vos traerdes, eles, elas traerían. Cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu trousese, pretérito imperfecto de subxuntivo. Ti traes, presente de indicativos. El, ela traía, imperfecto de indicativo. Nos traíamos, presente de subxuntivo. Vos traerdes, infinitivo conxugado. E por último, eles, elas traerían, futuro condicional. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com.
Graciñas.